historia moi bonita, que ademais o ser de, non sei, era un misterio que tenían que resolver, e me gustou demais. E se alguén tes que dicir así en poucas palabras, lea porque... Lea porque foi divertida, pero me gustou máis que o anterior. A mí, na que final non esperaba. Seguiu agora todo. Ti que final de miña? Non sei que pasar. Estou bastante, pero ao final moi a ver. O epílogo pasaba moi rápido, non o final de todo. Un final moi aberto. Sí, casi non me explicaba nada. Cal é ese encadeante de que non son cousas? Detecta o olor a nardos, mais aparece que Sí, pero non saben que é Beatriz hasta que aparece no do libro. Sí. Claro, entón Violeta, por que non trata o tema antes? Por que espera que veña Xavier? Porque as outras non me daban sentido. Claro, é dicir, ela, máis Xavier, ela descobre que Xavier lle pasa igual que a ela, non? Que ten ese aroma a nardos. E que máis? Pero Xavier detecta máis que ahora manardos, porque despois tamén había ela. Claro, porque Violeta, si o aroma nardos, intuía, pensaba, pero non tiña apenas información, non? E despois, cando a Xavier lle olía por toda a casa o aroma nardos, a Violeta xa non lle olía nada. Parece que tomou outro protagonista, ela colleu como outra protagonista, non? E como se foi desenvolvendo logo a historia? Primeiro era un simple aroma, despois era como unha especie de aparición. Andrea, como se foi desenvolvendo? Lembrades cal era? Sí, a que foi liberal. Antifranquista. Antifranquista. Bueno, é antisistema mellor, non? En xeral. Sí, sí. É que querían ter máis dereitos, como cando foron á playa e todo o mundo miraba. Ela dicía que... Era un pouco representaba a revolucionaria, non? A antisistema, que non quería tratar certas cousas. Conseguiu, non soubemos dela? Non me acordo xa de... Pero creo que non, ao final conseguirá nada. Non se soubo, non? Non, é que non falaba moito dela así. Despois, a mí, sinceramente, non me gustou nada, non? Porque a mí as de amor e todo iso, non? Pero despois tivo que buscar, non? Polo do fantasma e todo iso. E despois se encontrou, o ajudou. É que non hai moito que contar. Non se chama a atención. É sin televisión. Televisión. Está, o tema de televisión. E puides vivir sen televisión, vivían sen televisión, sin problema. Sí, cosíamos. Escoitaban música. É como cando o pai fabricou a televisión e non lle facían caso, despois destruíu-na el mesmo. Sí. E por que destruiu? Eso é curioso, non? Porque decía que enganchaba moito. Sí. Aunque agora É que dicían que unha cousa Que? que unha cousa que che gusta ver, non? Así as películas ou as series que ten. Pero, sí, engancha. Engancha. O sea, Lois, por que chegou a esa conclusión? Dicir, el creou con toda a ilusión, sobre Porque ele estaba todo o tempo mirando. Claro, é dicir, para ele era uns días, non? Que era unha cousa obsesiva, non? Todos os anuncios tamén. Mas vía, non me acordo como se chama, pero hasta cando a televisión se pon en blanco. Efectivamente, dicir, non había nada na tele, pero el... Sí, sí, mira. Porque creo que era a única máquina perfecta que había.